Bueno, en este percorrido gastronómico que facemos cada semana aquí en Cousas de Comer, pois, falando da gastronomía de Vigo a súa contorna, esta vez vamos a falar non dun restaurante, sino de unha irmandade, non? Sí. A Irmandade da Santa Lamprea. Dos cabaleiros da Santa Lamprea. Exacto, Santa Lamprea. E Fernando García Rodríguez é o seu lampreirón, non? Correcto. Que é como presidente... É organizador, máis ben, sí, sí, é o que xunta un pouco toda a historia. Cando comenzaxedes a nos 80, non? Pois mira, esta foi esta última comida que foi en marzo, foi a número 41. 41. O sea, que xa levamos uns pouquinhos, sí, sí, contando que hubo dous anos aí de pandemia que sí, tivemos que, o sea, que a cousa debeu comenzar polo 81, 82, sí, máis ou menos, claro. O sea, xa son de veteranos. Muy ¿cantos muy membros ten a Irmandade? ¿Cantos cabaleiros? Andamos por rondando os 50, pero tampouco queremos que entre todo o mundo, porque claro, non queremos que tampouco se faga unha cousa demasiado grande e impersonal, non? Mm. Queremos que sea unha cousa entre, máis ben, entre amistad. Mezclar a amistade e a lamprea, sí. Son dúas cousas fantásticas, sí. Ademais da música de gaiteiros e ademais sí, dos foguetes e todo ese, sí, ese ambiente festivo que se fai aí. Ademais de participar no que é a festa oficial da lamprea, por de tal, tendes unha ceremonia anual, non? Que no, en... O segundo sábado de marzo de sí, todos os anos estamos en Arbo, no Mesón da Lamprea, e organizamos ali a, facemos ali a comida. De aí baixamos o río, facemos a coas capas, as sí, gaitas e todo isto. Aí va, e de salía estas pesqueiras, non? Baixamos a hai anos que non se pode, sí, porque hai anos que aquelo está cheo de auga hasta arriba, sí, e tal, pero normalmente si sí, baixamos as pesqueiras, lanzamos unha botella ao río con un mensaxe para as lampreas, non, sí, de que veñan, de que veñan, de que as necesitamos e sí, que sí, as queremos. Sí. Porque ademais as lampreas veñen dende o mar dos Sargazos, que xa fan un recorrido sí, longo, eh. Si nacen nos ríos, teñen que estar auga moi limpa, senón non, igual que pasa os salmóns, non? Sí. Entón desoban ao nacer, pois marchan ao mar voltan pois 5 ou 6 anos máis tarde a volver a desovar outra vez ao río, ao propio río onde nace. Onde naceron. Sí. Fernando, bueno, ti, no longo destes 40 e tantos anos, xa viches anos de moita lamprea, de pouca lamprea, como está a cousa? Uf, vimos anos en que, bueno, incluso da angula, porque antes sí, se podía hasta tomar angulas sí, e repetir todas as que querías. Sí. Pero acordame, sí, as angulas foron disminuindo os tamaños das racións e agora casi é imposible, non? E a lamprea, pois, antes era unha comida moi de trote, digamos, que se podía facer sin problema ningún, calquer persona. Isto últimamente complicouse un poquinho a cousa porque, claro, ahora se pescan en todo o río, desde a desembocadura. Antes sí, era unha cousa que se collía ali realmente, sí, e había es que había, non? Sí. Pero ahora, como se colle en todo o río, claro, é que casi non se deixa pasar a ninguna, claro, o sea, a que pasa casi MacGyver. Sí. ¿No? Entón, o problema é ese, que se non deixas de sobar un número de lampreas determinados, o sea, que sea bo, pois os anos próximos tes, claro, tes un problema. É o que está pasando un pouco en este momento. Este ano, ademais, a lampreia estuvo carísima. Pasou dos 100 euros, 120 euros. Chegou a 200 euros. 200 euros, carai. Eso sí, nunca na vida. No. Antes da pandemia andaba por os 75 euros, sí, unha cousa así. Que, bueno, era un precio moi razonable porque unha lampreia comen 4 personas. Sí. O sea, hombre, si alguén é moi tremendo poder querer reventar, pero como é un animal ademais que produce que a digestión se faga moi lenta, sí, pois tes o problema de que tampouco podes encherte moito se non vas a pasar unha tarde un sí, pouco complicada. Sí, é unha carne contundente. De feito, teño entendido que na zona do condado, nalgures, no cocido chegan a botar lamprea, ademais do lacón, de tal. Pois mira, non teño esa sí, información, pero sí, sí, voume informar. Formaba parte dun... Xa non, prácticamente xa ninguén o fai, non? Pero xa, tradicionalmente, cando se lle botaba carne,
Claro, pode ser, perfectamente, sí, porque sí. Pensa que ali a xente vivía da lamprea, os seus sí. pescos aproveitaban, cada familia ten o seu pesco, o seu tempo que tal, sí. E entonces toda a que se collía, pues, o se comía inmediatamente ou se secaba para sí. poder aproveitar en outro momento, sí. Pero esa era a maneira. Bueno, os platos da lamprea, porque a lamprea ten unha gastronomía bastante rica. Cales sí. son os vosos favoritos, os teus favoritos? Home, o máis o estilo Arbo, sí. que antes chamábase tamén a Bordalesa, sí. pero bueno, eso porque Burdeos sí. estaba tamén aí con esa historia, pero estilo Arbo, ¿no? Que feita sí, que tamén é zona lampreira, Francia. Sí, sí. Entón, eso é, ese é o máis de todo, ¿no? Despois, a lamprea seca tamén leva moito tempo, e de feito sí. ten a súa propia festa sí. no verán. A min gusta de moito, porque gusta de moito os afumados, ¿no? Sí. Entonces encántame ese así co ese rollo, ¿no? Sí, de... sí, está moi rico. E últimamente pues está moi boa a empanada de lamprea. Tamén. E a lamprea frita. Sí, sí. E tomamos hai dous anos fixeron tamén con tirabeques. Ah. Que nunca tomara. Pero parece ser que había xente que a tomaba así e tal. E probámola con tirabeques. Pues en a zona de Vilapraia de Áncora había unha receita tradicional que era facendo a lamprea asada, como se fora o cabrito. Sí, ten un problema a lamprea en moitos sitios de Portugal, que a sirven por racións. Sí. A xente pensa que, claro, por racións é mellor porque ti pides unha ración e tes a túa parte, non, non tes comprar a lamprea enteira. Pero eso ten un problema, porque claro, cando faz unha tarteira con toda a lamprea e ves ti ahora e te sirve unha ración e o siguiente tarda 15 minutos en chegar, que pide a siguiente ración, esa lamprea pasou 15 minutos sí, de máis é certo. Facéndose. E necesita que este un pouco duriña. Sí, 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 sí. Porque a lamprea ten que ter ese esa consistencia. Esa consistencia, si non pode estar moi blandengue, si non tal. Sí. É un animal que o amas ou odias. Eso era o que te iba a dicir, A lamprea non quere términos medios, non? No. Hai xente que ten paixón pola lamprea sí. e outros que non lle gusta. Como porque... eu. A ti te gusta. A mí encántame. Sí, sí. A mí encanta unha paixón, realmente. E cando vas de viaxe, pues, si ves sitios onde hai cousas con lamprea. Ahora estuve en Xapón, en Tokio, pues, hai tendas onde vendían lampreas secas. Ah, sí? Secas pero trituradas, se facían como se fose para tomar unha culler pola mañán, ah. como se fose para revitalizar o corpo. Ah, sí, sí. Que, un reconstituinte, non? Sí, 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 sí. Quedé sorprendido. Despois te sala por Canadá, que aí as eliminan, pues, é outro tipo de lamprea, unha lamprea máis pequena, sí. pero que lles mata... A pesca dos grandes lagos. Sí, os grandes lagos creo que é unha plaga. Unha plaga, sí, ali. Pero entraron... non é a nosa, se fora a nosa, claro. sería unha bendición. Pero non é diferente. É máis pequena, claro, está eliminando... Cando fixeron as comportas para subir os barcos hacia os grandes lagos, pois o que ocorreu foi eso, subiron lampreas, pero xa non van ao mar. Claro. Entón, o problema é que a pesca que teñen os grandes lagos... Vampirizan. A lamprea é un vampiro, o sea, claro. pégase ao peixe, raspalle para chupar a súa sangre... Hasta que morren. Hasta que comen toda a sangre, claro. Sí, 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 sí. Entón, ese é o problema. Eles consideran un problema. Pero é o animal máis antigo da Terra sí. que se coñece. Hai datas, atopáronse fósiles de 400 millóns de anos sí, sí. En China. Sobreviviu ao cataclismo. As glaciacións. Sí. As glaciacións, non só o cataclismo, sino as glaciacións sí, sí, que houve na Terra. O sea que... É un resistente nato. Total, total, total. Temos que aprender dele. Temos que facer que siga resistindo sí. e que siga dándonos estas alegrías cada vez que podemos ir a degustalas, non? Pues moitas gracias, Fernando, que, bueno, que segue... Bueno, ainda temos... todavía tempada, porque a lamprea cando acaba máis ou menos finales de abril, principios de maio. Vamos a ver, a lamprea marzo e abril son os meses principales, non? Pero maio todavía, de maio que depende un poquinho tamén de como vai a auga. Sí. Si vai fría, si non vai fría, si o tempo fai calor, non fai calor, si hai moita auga, si hai pouca auga, aí vai depender un poquinho si suben, pero normalmente en maio todavía suben lampreas. Pero que chega o verano. Sí, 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 nos facemos ao principio despois a festa oficial de algo que se fai ahora, o día 27 será sí. ali estaremos, por suposto. Sí, sí, sí. E logo, pois, a disfrutar cando chega a época da lamprea seca, non? Tamén... Sí, a lamprea seca podes degustala a calquer momento do ano, non? O que pasa que o ano, en outros anos, cando se remataba a tempada, quedaban lampreas e deixaba un número de lampreas importante, ao mellor 100, 200 lampreas secas,
para a temporada de verán ou para incluso o ano seguinte poder preparalas. Pero este ano pasado, coa deficiencia ou a escasez, non, de que hubo de lampreas, pois ao final casi se comen todas en directo, xa non, non quedan moitas para Din que, que a lamprea do Miño é a mellor. Sí. Eu teño probado a do Cábado, que bueno, está ben, pero non é tan rica nin tan contundente. Quizás porque ten... A lamprea depende un poquinho da corrente, das augas. Sí, cando é un río moi calmado, moi tal, como lle pasa en Francia, que son ríos que levan o fondo é lodoso, non é de lodo, pois a lamprea, a carne é un poquinho máis blandengue, non sabes, non é a mesma textura. A, cando o río é un pouco bravo, e cando teñen que... E canto máis arriba acollas... Claro, por eso a zona de Arbo, de Crescentes... A lamprea zona... está máis duriña, está mellor. Xa perdeu parte da grasa, beneficiouse de ese traballar contra a corrente, ¿no? Ese atlético exercicio, ¿no? E fixo crossfit. Aí está. Pois, sí. Fernando, muitísimas gracias por estar con nós e por darnos esta lección de como é a gastronomía e a vida da lamprea. Nos estamos sempre encantados de que calquera que quera saber como funcionan estas cousas e como facemos é que a vida é iso, é disfrutar coas amistad. Tenía un compañeiro que daba clase tamén, que nas miñas épocas que daba clase tamén, que decía sempre que a amistad comiendo se alimenta. Eu penso que esa é o fondo de todo isto. A amistade comendo alimentos. Pues muchas gracias.